No día de hoxe, unha xuntanza de corais. Temos aquí a Entrelas, que veñen dende a Coruña, dirixidas por Ana Rifón, que lle damos as gracias por achegarse dende Coruña. Creo que é a primeira vez que veñen a Quiroga. Gracias a nós. Se non me equivoco moito, non vos prodigades se sei moito do que é da provincia. Vale, pois que sexamos os primeiros de moitos que vos conviden a vir a chegaros ata Quiroga. Para a próxima vides con máis tempo se queredes e coñecedes, facemos uns de guías para coñecer moito mellor este consello tan bonito que temos, vale? En canto ao repertorio, dicir así rapidamente que os temas que nos van a interpretar: Romeiro o Lonxe, quen poidera namorala, a Santiago Boi, aí ven o Maio, Tecín soia a miña tea, lonxe da terriña, eu de Marín ausenteime e eu cantar cantei. Van ser as primeiras, van abrir o acto. Pero xunto a elas temos tamén a coral Cantar delas, que neste caso veñen de Lugo, son daqui da provincia, e dirixidos por Fernando Gómez Jacob. Tamén, moitas gracias, non sei se é a primeira vez que veñen por o sur de Lugo, se é así, benvidos, gracias tamén por aceptar a invitación a formar parte deste acto de hoxe. E en canto ao repertorio, 7 temas: o primeiro Ollos Negros, o segundo Laradas Mariñas, o terceiro Romance da Lavandeira, cuarto Miña Nai, quinto O Miña Mora Madura, sexto Lela e sétimo Do Mar o Lourenço. Gracias tamén por vir aquí, e serán os segundos en subir ao escenario e agasallarnos coa súa interpretación. E, como remate, pechando este concerto, como non, a coral polifónica de Quiroga, os anfitrións, que fan un traballo de moitos anos por as corais e por a música coral moi bo, dos que estamos orgullosos. Teñen actividade durante o ano, mantéñena, pero non teñen un grupo estable de xente, e a verdade é que lles agradecemos todo ese traballo que fan, e hoxe tamén formar parte como anfitrións deste concerto. En canto ao repertorio, 4 temas: Amor mariñeiro, Eu caseime por un ano, Nesta rúa e A Virxen de Porto Velho. O repertorio, como podedes ver, das 3 corais en galego, é unha homenaxe anticipada ao Día das Letras Galegas que é mañá, e tamén, pois eso, lle agradecemos ese pequeno esforzo de centrar o repertorio en temas da tradición galega, algo da tradición portuguesa, pero como eixo central o galego, que é o que nos ocupa nestas xornadas que dedicamos ás nosas letras. Dar as gracias á Xunta e tamén á Vicepresidencia da Deputación de Lugo, que tamén colaboran económicamente no programa cultural, e tamén que fan posible que hoxe se faga un acto que creo que é de alto interés, como que ides disfrutar e imos disfrutar todos hoxe aquí, porque ter 3 corais deste nivel e desta dimensión e moitas mulleres, a verdade é que están en todo e sempre, pois nos estamos moi orgullosos de vos, porque estades sempre a bandeira de todas as actividades. E nada, pois tamén iso, gracias ás institucións que fan posible tamén na parte económica que se fagan este tipo de actos. E bueno, deixemos con Luis Rivera, alcalde, tamén que nos dá a benvida e comente o que é. Gracias tamén. Que a veces esquezome de dicilo, algo tan próximo como é a xente da cultura, que tamén se ten que facer o traballo de que isto quede bonito, de que isto se poda facer e pasar as horas de preparación, de despois de acondicionamento da sala. Tamén gracias a toda a xente que traballa aquí na Casa de Cultura e fai posible que se fagan os eventos aquí no seu lugar. Bueno, acaba de incorporar o outro compañero que é o alcalde de Vicente, no palante, ven pa aquí, pasa palante. Xa que acaba de chegar. Buenas tardes. Bueno, boas tardes a todos. O saludo do concelleiro, acaba de chegar agora o tenente alcalde Vicente, concelleiro de turismo. Voy a trabajar, sempre anda convocado, está ben estar a
a representación política está ben, que estemos cuanto máis mellor. Damos gracias a todos, ás tres corais, a todos os asistentes que estades aquí. E quero dicir unha cousa, o Concello de Quiroga somos só 3.000 habitantes. O Día das Letras Galegas é o día 17, pero vamos todo o mes con actividades. Somos moitos concellos de Galicia que en proporción ao número de habitantes igual me paso. Pero creo que somos o concello que máis actividades temos ao longo de todo o ano, porque temos muchísimas. Está aí as redes sociales para mirarlo. E nada máis, dando as gracias a todos por existir aquí, esperemos que fogaran de maravilla, vamos a aplaudir moito, igual contamos con todo noutra ocasión, así por Marigón. Gracias a todos.